Para as persoas adultas este título é un obxectivo importante desde o punto de vista da súa mellora e do seu perfeccionamento persoal e tamén desde o punto de vista das posibilidades de conseguir un emprego mellor. Entre outras cousas, é condición indispensable para acceder a moitos postos de traballo convocados polas administracións públicas. Por todo isto, solicitamos ao Goberno Municipal que insta a Consellería de Educación a que poña en marcha a enseñanza secundaria para adultos no IES de Mos. Tamén solicitamos que hasta que sea implantada o Goberno Municipal subvencione ata a gratuidade os cursos de preparación a desempregados e cobradores de risga ou prestacións similares que asistan ás clases. A nosa xente, sobre todo os máis desfavorecidos, teñen que ser unha prioridade. Usted, antes de presentar esa moción, falou do Instituto. Preguntoules, e que dixeron? Que dixo o Instituto? Que estaba perfecto en implantar iso. Sí, claro. Bueno, pues ahora lle digo varias cosas. Mire, en primer lugar, as cosas hai que traelas con información e consensuadas coa xente. Como dixemos na comisión, en ningún caso vamos a aceptar unha moción que vaya en contra ou que realmente non este amparada porque ten que levar adiante. A nosa proposta é a retirada desta moción porque non ten obxecto ningún. Número de alumnos no Meixoeiro hai 2 persoas de Mos. En Porriño non conseguí saber cantos, pero sei que está completo o curso, que non hai xente, está en lista de espera. Digo ya Camilo que claro, que sí que leín a moción leína, pero bueno, como parece que na comisión non a entendieron ben ou non a expliquei ben, pois explicolle un pouco mellor. O instituto si falei, fui falar varias veces ca directora. Fui a preguntar exactamente a forma de poder implantarlo en Mos, como tendría que ser, como si se podría facer, se había que facelo, si que non facía, todas esas cousas. Vamos a ver. Vale, a media que me dices dos anos anteriores, que hai entre 8 e 10. O problema da media que había mellores anos anteriores, igual era unha parte porque había que pagalo, outra parte por a falta de clases, que é o problema que teño aquí tamén, a parte, máis que pagalo, é as poucas horas de clase, que son para tantas materias como leín antes, que son moitas materias. E agora fegoche outra pregunta. Ti sabes canta xente, por exemplo, sin titulación non ten a ESO, Mos? Non. Pois mira, solamente os cobradores de risga, que ahora mismo son 50 usuarios que temos no Concello de Risga, 40 deles non teñen a ESO. Non quere dicir que estén obligados, pero quere dicir que a mellor tendrían que estar unha motivación para poder tela. Esa xente, se tendo unha titulación, pois ten acceso a outros postos de traballo. Bueno, se vostedes non queren aprobar ou incluir a moción que traímos a pleno para a ensinanza secundaria, por unha razón que retrata claramente cal é o tipo de xestión que fan ustedes neste Concello. Sí, pois nada, ustedes preferen instalar un cursillo de preparación, contando con unha academia privada, nada, que os veciños de Mos que teñan que pagar por os seus servicios, un día a semana de clase, unhas horas. Unha pregunta que lle vou facer. Usted sacou ese título a través do Concello, sí ou non? Sí. Pero tamén foi unha única que ocupei, Bueno, pois xa está. Pois máis o temos. Sí, licenciados.